Illa Lobeira, aquí a temos, en pleno temporal de inverno. Lobeira grande e Lobeira pequena, ali máis para sur, tamén hoxe. Marea altiña xa casi, pero mareas mortas, lúa en crecente, así está traballando o mar. Aí vai. Según os partes, o mar está de 8 a 10 metros, hoxe pola tarde, toda a noite, hasta mañán, pola mañán. Suroeste se xa rolando a oeste, así tal cual está o panorama agora mesmo. E como vemos aquí polo norte, ás veces xúntanse os dous mares, ou hai os dous mares, as dúas rompientes, do oeste e do leste. Pois nada, aquí está, 2 de febreiro 2017. Illa Lobeira.